Unha vez dentro de Canva hai dúas maneiras nas que podemos crear diseños. Unha é buscando no seu repositorio se xa hai algún existente que se axuste ao que estamos buscando. Buscará diseños dentro do noso repositorio e en todas as plantillas de Canva. E podemos seleccionar o que máis nos guste. Tamén hai diseños en inglés. A outra maneira de facer un proxecto é picando no botón Crear un diseño. Aquí nos aparecerán diferentes formatos, vídeo horizontal, tu historia, post de Instagram, presentación, agenda. Picamos nas características que máis se adecúen ao que nos queremos facer. Por exemplo, unha ficha de exercicios. Abrirase unha nova páxina onde poderemos comezar o noso deseño. Podemos utilizar plantillas xa creadas por Canva e aí volveremos a buscar o mesmo que fixemos antes. Picando, podemos ver que podemos aplicar ambas as páxinas ou somente unha. Se aplicamos ambas as páxinas, aparecenos as dúas. Se non estou contenta co resultado ou quero outra cousa distinta ou quero engadir máis páxinas aínda que teñan relación ou que non, podo añadir unha páxina nova e aplicar as distintas páxinas do deseño composto que quera. Agora, por exemplo, somente apliquei unha páxina e engadina as que xa teño. Pulsando na papeleira enriba de cada documento, borraríasenos esas plantillas e así quedaríamos somente con unha. Se quero engadir unha nova, engado páxina, diseño e pulso no diseño que eu quera engadir. Agora podemos editar o diseño. Podemos cambiar todas as palabras que xa aparezan escritas. Podemos eliminar as imaxes e poñer outras novas ou cambialas de sitio, de tamaño, incluso algunhas as podemos cambiar de cores. Tamén podemos editar o fondo do noso diseño. Podemos engadir unha imaxe ou ben subida por nós ou das xa existentes. Neste caso podemos pulsar nunha que xa existente ou nunha cor. Vale, algo moi útil en Canva tamén é que, podemos seleccionar varios elementos ou obxectos á vez e movelos, cambiar o seu tamaño, a súa cor e tamén podemos anclalos. Desta maneira, pulsando o candado, cando queramos mover outras cousas que están preto a eles, os que fixamos co candado non se moverán. Se queremos movelos ou editalos, teremos que volver a picar no candado para que así si se movan. Fixádevos que sexa o candado do obxecto, non o candado que hai enriba do documento, porque se fixades o candado do documento non vos deixará editar nada dese documento. En cambio, se seleccionades algún elemento do deseño e picades no seu candado, aí é cando fixamos ese obxecto independiente. Ben, como en todos os documentos de texto, a letra podese poñer máis grande, cambiar a súa fonte, cambiar a cor, etc. Se picamos en cambiar todas aquelas palabras ou frases que estén escritas nesa fonte cambiaríanse pola nova. Se agora volvemos ao inicio, veremos que a nosa creación atópase en primeiro lugar. E picando nela volveríamos a abrila. Arriba de todo podemos cambiar o título do deseño e para descargar en calquera formato picaríamos en compartir, arriba á dereita. Podemos descargarlo en PDF, JPG ou PNG que son imaxes, PDF para impresión ou incluso en vídeo MP4.
Pódense descargar todas as páxinas ou somente algunhas desexadas.